fresca, é un lugar agradable e vai a ser sobre todo porque tanto a exposición que faga Rubén Solloso como posteriormente o concerto por parte do grupo Naval Ensemble vai prestar e entón todo será moito máis doadío. Tamén hai que lembrar, antes de comezar, que a parte da exposición que fixemos sobre a figura de Hernán Naval e a súa actividade musical xa, cando a homenaxe que se lle rendeu o 17 de maio, hoxe, ademais, temos aquí unha achega feita por Lucía Expósito Martínez, que é profesora de música no Sagrado Corazón de Ribadeo, unha exposición que ela coordinou e preparou como un traballo máis de aula, que son os máis enriquecedores, feitos en equipo, como se toca nunha banda, como se participa nunha escola como esta Escola de Música, un traballo feito en equipo por alumnado de terceiro da ESO, que está nestes dous vitrinas na entrada, seguro que se lle botaron unha ollada ao entrar, pero tamén despois poderán facelo de novo. E mañá, cando sexa a charla coloquio sobre a importancia da figura de Hernán Naval, tamén a teremos colocada arriba no salón de actos. Estamos xa a mediados de ano, foi un curso moi intenso de actividades, case a de extenuación, loitando, ademais, despois cada quen de nós con esas tempestades de sal de carácter biolóxico ou sociais e culturais, pero sempre con optimismo, coa frente erguida e turrando cara adiante, porque temos que sair adiante e para iso hai que poñer forza, hai que poñer ilusión, e que mellor que a música para atopar esa fonte de inspiración para forxar a ilusión por sair adiante. Hoxe, como decía, coa exposición de Lucía Expósito, coa exposición que fará Rubén Solloso sobre a figura de Hernán Naval, atendendo ao tema da música como pilar fundamental da sociedade, unha formación musical que foi a que levou á práctica Hernán Naval, como outros moitos profesionais, homens e mulleres do mundo da docencia da música, pero que hoxe a figura que nos convoca é a de Hernán Naval, que nos dá unha formación integral como persoas. Ben sexa despois para estar traballando nunha oficina, nun supermercado, nunha empresa de construcción, dando clase, ou calquera outra actividade que se nos poida ocorrer, se levamos a música no corpo, levamos o sentido da armonía, o sentido da xustiza e o sentido da beleza. E Hernán Naval tiña todo iso presente cando ensinaba. E agora vailo evocar Rubén Solloso destacando a importancia desa visión da música como pilar da sociedade. E posteriormente teremos un concerto, hoxe, do grupo Naval Ensemble, composto por Celtia Pardo Naval, saxofón soprano, por Ana Paula Naval para par, saxofón alto, por Nicolás Gómez Naval, trompa, por Xiana Naval Chaves, trombón, por Mateo González Naval, baixo e trompeta, e por Plácido Travieso Fernández, piano. É a mellor maneira tamén de renderlle homenaxe, interpretando a música que ele amaba, a que ele compoñía e tamén a que ele amaba composta por outros. Nada máis, benvidos e benvidas ás 24ª xornadas de Historia Local de Ribadeo. Cada ano é un reto máis grande organizadas, seguiremos con empeño e agardamos o ano que ven dar un salto cualitativo con novos temas e con novas perspectivas. Pero agora, aquí, cos pés no chan, imos a meditar a música e coa referencia á música. Moitas grazas. Bueno, boas tardes a todos e a todas, vou sentar. A comunidade importante. E o primeiro que quero dar é as gracias a Antonio e a Dores por pensar en min, porque xa hai que pensar para dar comigo para isto e meterme neste gratificante marrón de dar unha charla sobre Hernán e sobre a música. É un marrón, en principio era un marrón, cando me dixeron, cando me chamaron, o primeiro que pensei era que non, nunca fixen algo parecido, pero despois Dores díxeme o título da charla, que era a música como piar da sociedade, e dixen, bueno, se de algo podo falar durante media hora, é de música, de sociedade e de Hernán. De outra cosa posiblemente non.
Nunca fixen nada parecido, a non ser así unha cociña en inverno ou así ao redor de algún tipo de bebida espirituosa, pero vou intentar. Espero que vos guste, que entendades un pouco o sentido que lle intentei dar a esta charla e que poda aportar. Vou empezar a falar de música, ¿no? Porque o título a mí, cando era pequeno, sempre me decían que lera moi ben o enunciado antes de contestar a pregunta. No título enunciado. A mí sempre. Entonces, a primeira palabra do enunciado é música, ¿no? E todos e todas sabemos o que é a música. Pero eu creo que nadie se parou a pensar nunha definición de música. Se preguntan unha definición de música, estou seguro que habería tantas como persoas estades aquí, ¿no? Entonces, eu saquei 4, ¿no? Dixo, vou meterme aí como xigante este buscador e vou buscar 4 definicións de música. E a ver que me dice, ¿no? Entonces, a primeira fixen aí. Mira, a primeira fixen aí. Que era aquela que nos decían cando éramos pequenos, que era unha combinación de melodía, armonía e ritmo, ¿no? 10 palabras para definir a música. A mí esta deixa moi frío, ¿no? 10 palabras para definir algo tan grande e algo tan importante para mí, personalmente, e creo que para moita xente. Definir en 10 palabras é como... non fala de nada subjetivo, non fala de comunicación, non fala de ointes, non fala de nada, fala como se fora unha receta de cociña, non? Que temos melodía, armonía e ritmo e de repente temos música. Entonces, intentei buscar máis, non? Por orden, por restricto orden, non seleccionei ninguna, nin... A segunda é a arte de combinar sonidos e silencios no tempo, logrando un resultado estético e coherente. Empezamos a complicar a cousa, non? Bien, esta gústame unha cousa, porque non fala de armonía, que a mí no conservatorio dame moito que facer. E fala de estética, que esa era moi fácil, era unha María no conservatorio. Entón, esta definición gustame un montón, porque fala de beleza, e xa empezamos a ter aspectos subjetivos, non? Algo que eu creo que é moi importante na música, esa subjetividade, non é unha receta de cociña, non é algo que metamos 4 ingredientes aí e dé un resultado. Entonces, seguindo, vamos xa con a terceira, non vos quero aburrir moito con isto, que sí que é bastante aburrido. A terceira dice, esta sacada da Wikipedia, dice, segundo a definición tradicional do termo, a forma de arte consistente en combinar lógica e sensiblemente os sons e os silencios coa finalidade de crear unha determinada sensación ou emoción no ointe. Como vedes, vamos complicando as cousas, non? Pasamos de unha definición de 10 palabras a combinar lógica e sensiblemente os sons e os silencios. A min desta intentei sacar o que máis me gustaba de cada unha, non? E desta, o que máis me gustou foi a última palabra, que era a palabra ointe, que por agora non aparece, non? Porque eu entendo o fenómeno musical como algo no que ten que haber unha interacción. Se non hai un ointe, non pode haber comunicación. A música como lenguaxe é un método de comunicación, como cual falar solo, a veces pode resultar útil, pero en xeral non ten moito efecto. Entonces, eso tamén me fai pensar este concepto de ointe, en moita xente, supoño que casi todos me conocedes, a vosotros casi todos, igual a mí non. Eu dou clase aquí desde faixa, vai facer 19 anos. E entonces, isto levou-me a pensar en ese tipo de alumno que hai, de alumna, que é o que non quere tocar en público. Que lle dá aquilo de subirse a un escenario e digamos que expirse delante da xente artísticamente, pois que lle dá vergonzo, que lle dá, non sei, que lle dá... Eu sempre intento insistirles que a música, se non hai comunicación, se non hai ninguén que nos escoite, ten moi pouco sentido. Pode ser gratificante para o mismo, pero é un proceso incompleto. Eso que nos dá o acabar
ben ou mal, moitas veces, porque non sempre tocamos ben, casi nunca tocamos ben. Pero iso que nos dá de rematar e que a xente che agradece o esforzo con un aplauso é o que completa o proceso de comunicación. Ese cariño que che dan cando, insisto, cando hai veces que non o fixeche, moitas veces que non o fixeche ben, pero a xente aprecia ese esforzo e aprecia esa gana de comunicar que tes a hora de subir do escenario. Entón, por eso me gusta moito esta definición, porque introduce este concepto de oínte, ¿no? E eso, e se alguna vez tedes a intención de tocar, por favor, tocad en público. A comunicación, porque tamén podes estar pensando, bueno, os compositores, a xente que grava, eso está pensado para que alguén os cuide, sempre. Non está pensado para guardar un caixón, nin para que esa grabación non a oiga nadie. Entón, intentade completar o proceso. Sí, intentade sempre contarlle ao que está enfrente eso que tedes dentro. E a última, que é da Wikipedia, dice: a arte de crear e de organizar sons e silencios que se combinan para crear ritmos e armonías mediante a intervención de complexos procesos psicoanímicos. Bueno, en serio que as collín por orden, non fun collendo de máis fácil a máis complicado, As collín por orden. Que destaco desta? Destaco tamén a última parte, non? Porque as primeiras partes máis ou menos falan de melodías, de armonías, de combinar, pero aquí xa falamos de procesos psicoanímicos. É dicir, falamos de estados de ánimo, ou de estados de saúde mental tamén. Tamén un pouco vai por aí a cousa. Entón, tamén me parece importantísima a música como elemento, digamos, moitas veces sanador, non? A xente que está triste e toca moi bonito triste, e iso lle sirve moitas veces para que esa tristeza se vaya. Ou a xente que está moi contenta e mediante a música, transmitindo eso, transmite esa alegría. Eso parece tamén un concepto moi importante dentro da música, e pareceme que si combinamos todos, bueno, todos, estos catro que collín, xa temos unha definición bastante completa do que é a música. Podería seguir, non o vou facer, aquí non o vou facer, pero podería seguir con definicións e de todas poderíamos sacar seguro que algún tipo de arista desa definición e do concepto de música do que é e do que significa. Non, quédame un, que é interesante. O que dice a RAE, temos que tamén citar o que dice a RAE, que digamos que é a nosa carta magna dentro do mundo da lingua. Dice: el arte de combinar los sonidos de la voz humana de los instrumentos o de unos y otros a la vez, de suerte que produzcan deleite, conmoviendo la sensibilidad, ya sea alegre, ya tristemente. ¿Sí? Aquí o que destaco é o tema do deleite, porque o deleite sempre o entendo como algo relacionado con a alegría, non? E entón, acórdome, non sei, seguro que os músicos que estades por aí atrás conocedes a obra esta, hai unha obra, non sei se o resto, se non o escuitare, porque é chocante, de un compositor que se chama Penderecki, que se chama Prenodia a las últimas de Hiroshima, que, non sei, no conservatorio era a obra serialista destas que preguntaban, que é como empeza e un montón de violines facendo disonancias, porque o compositor quere exemplificar a traxedia bueno, imaginaros, de unha explosión nuclear. Entón, é como... Foi o primeiro que pensei ao ler esta definición, é dicir, relacionar deleite con esa obra. O que pasa que, bueno, ao final non vai un pouco porque dice ya sea alegre ou tristemente. Entón, bueno, vamos a pensar que é válida tamén. Eu estou aquí, bueno, en parte, en gran parte, porque son un músico, porque son de música. Isto foi así como unha cousa que non se pensa, non? Empezas a frente aquí, empezas a tocar algo, un hobby, empezas a conocer xente, empezas a avanzar, empezas a gustarche, sí? E de repente o hobby
cambia de ser un hobby a ser un medio de vida e de ocupar o tempo de lecer, digamos, a ocupar a xornada laboral. O cal é estupendo, que ocupe a xornada laboral un hobby é algo que eu creo que, bueno, encima no pueblo de onde eres, xa non che conto. Pero que hai detrás de todo iso? Que hai de todo? Vou explicar un pouco porque seguramente estedes pensando, aquí vamos a falar de Hernán, ¿no? As xornadas estas iban sobre Hernán. Eu quero un pouco, a miña idea era que a través da trayectoria que sigue unha persoa hasta conseguir ser un músico profesional, entendades a importancia que tuvo a figura de Hernán e o difícil que é conseguir facer todo o que fixo, non? E entón, para iso, eu creo que é importante conocer o contexto xeral, non só o contexto de Ribadeo, porque o contexto de Ribadeo foi un contexto nun momento, nun lugar que non sei se se pode reproducir en outros sitios, senón, eso fala ao final un pouco desa reflexión. Pero quero que se entenda un pouco o que sería o camiño que ten que seguir un alumno ou alumna en calquera sitio de España, ou de Galicia. Por onde empeza? Un neno de 8 ou 9 anos, que é a idade con a que se recomenda a práctica instrumental. Conozco a poucos, e xa empeza a ser dilatada a miña experiencia aquí dando clase, pero conozco a poucos que realmente queiran tocar un instrumento. En xeral, son os pais, as mães, os que teñen esa inquietud e os que os acercan aquí. O neno deixase un pouco levar, eu creo que moitas veces levado por a curiosidade, levado porque, bueno, a música en xeral sí que gusta, non? Aos nenos e as nenas gusta esa música, pero non tenen non son conscientes do que implica tocar un instrumento. Que queren os nenos? Pois os nenos en xeral, eu teño 3 categorías de nenos, máis ou menos, así, fixen como 3 categorías de nenos. Unos, os que venen porque ven o seu mellor amigo ou amiga. O segundo é o que mola un montón ter un instrumento novo. E o terceiro é o que quere ser estrella del rock and roll en 2 semanas. Más ou menos esos son os 3 así, bloques grandes de alumnos. E que se encontran cando chegan? Pois encontranse con 3 cousas. A primeira, que nas clases individuales non están o seu mellor amigo nin a súa mellor amiga. A segunda, o instrumento aquel novo, moitas veces non é novo, ao mes seguinte xa lle dá un golpe moi grande e deixa de ser novo. E terceiro, en 2 semanas nunca son estrellas del rock and roll. E a terceira tampouco. Entón, que se encontran? Pois, en xeral, un pouco de decepción. Un pouco de decepción. Para iso, quen está? Pois estamos a xente que damos clase neste tipo de centros. Que facemos? Pois intentar convencelos de que en 4, 5, 6 anos van a empezar a dominar un pouco o instrumento. É dicir, a cousa vai empezar a partir de aí. E tes que ir engañarnos durante esos 3, 4, 5 anos. A partir de aí, os que salvan esta primeira criba, que se encontran? Pois encontranse que entran no instituto. Ahora entran con 12 anos. Eso sería, aquí empezan en terceiro infantil, se empezan, bueno, un pouco xa vos decía, na idade documentada, nos 8 anos, que o cal, cando empezan a dominar o instrumento, de repente chegan aquel monstruoso mundo chamado instituto, do que hai representantes por aquí, non? Como cal, moitos, guiados un pouco por ese medo de cambio de centro, abandonan, porque creen que non van a ser capaces. Os que siguen, pois un montón de arreglos, un montón de exámenes, un montón de tareas, un montón de ocupacións, traballos, e unha edad complicada para levar todo a donde. Entonces, vaise facendo unha criba, E chegamos, vou intentar ir, e chegamos aos que
a unha determinada edad, normalmente a eso dos 13, 14, 15, se dan conta de que aquelo está ben, e aquelo de tocar un instrumento dáselles ben, destacan, e danse conta que aquelo podría ser o seu método de vida. Cosa que non está mal, dicen, guau, isto, comparado con o do instituto, isto é moito mellor. E aí é cando empeza un problema bastante grave, que é, tenen que ir ao conservatorio. E desde aquí vou facer a miña primeira reivindicación da tarde, noite. Teño dúas nada máis, Pero a primeira é, non sei, aquí non vexo nadie afectado, pero eu cando empecé a estudiar nun plan educativo que nos permitía solo ir a examinarnos aos conservatorios. Como cal era a ventaxa? A ventaxa é, no meu caso, que eu podía quedarme aquí estudiando con Renato e ir facer só os exames e ir avanzando así en toda a miña carreira como músico. Eso para mí era unha gran ventaxa, bueno, de feito para mí foi unha gran ventaxa. Que pasa con chega unha reforma educativa, a famosa LOCSE, e, de repente, a asistencia a clase empeza a ser, hai debates aí, na mesa redonda non podo estar mañá, pero ese debate é chulo. Empeza a ser obligatorio o ir a clase. Que supón isto? Isto supón que para unha persona de Ribadeo, con 15 anos, que fai unha prova de acceso que prepara na súa escola municipal de música e que aproba, de repente se encontra en un cuarto da ESO, primeiro de bachiller, terceiro da ESO, máis ou menos, hai casos de todo tipo, e ten que ir 3 veces á semana, como mínimo, a un conservatorio. 3 veces á semana. Pasar 3 tardes inteiras, ou casi inteiras, como que eso conleva. Eso conleva que ese neno ou nena está 3 tardes sin mirar o do instituto, ali metido, e se os pais, máis, amigos, avós, o que enseña, tenen 3 tardes para estar mirando. Como cal, eu creo que debemos encontrar un término medio, unha especie de, non sei, de convenio, de algo así, que nos permitira seguir dando clase nas escolas de música e que iso fora, de alguma maneira, oficial ou lles permitira facer un